Nacín cando as plantas nacen, no mes das froles nacín, nunha alborada mainiña, nunha alborada de abril. Por eso me chaman rosa, máis a do triste sorrir, con espiñas para todos, sin ninguna para ti. Desde te quixen, ingrato, todo acabou para min. Que eras ti para min todo, miña gloria e meu vivir. De que pois te queixas, Mauro? De que pois te queixas, di? Cando sabes que morrera por te contemplar feliz. Duro cravo me encarbaches, con ese teu maldecir, con ese teu pedir tolo, que non sei que quer de min. Pois dinche canto dar puden, avariciosa de ti. Gracias.